Rías, con informativos Fresca Nova. Fortes chuvias torrenciais azotaron o sur de China, especialmente en Cantón, que causou 22 mortos e 7 fallecidos, con grandes destrozos de vivendas. Morre o home máis obeso do mundo, con casi 700 kilos, que se chama Manuel Uribe. Ahora les deixamos con Constantino Villata, que nos vai a decir un pouco sobre a súa muller como foi a vida cotidiana. Hola, socorro. Estamos aquí con Carmen de Mairena. Hola, Carmen. Hola, ¿cómo era a vida con Uribe? Pues era muy especial. No había amigo como él. Era o mellor. ¿Qué dificultades suponía para él o peso? Pues que eu tiña que facer todo para él. Hasta na cama e había que levantar con a grúa. Pois, isto foi todo. Moitas grazas, devolvemos a conexión. Grazas, Carmen. Paz Herrera, cursante de pasapalabra, gañou esta tarde o bote, bueno, o terceiro bote máis grande de esta historia, con 1.310.000 euros. Cristiano Ronaldo asegurou que non sabe cantos cartas ten na conta bancaria, xa que agora mismo non lle importa. Pero a pesar de ter unha pobre infancia, agora mismo gaña a semana como 353.000 euros. Pois sí, socorro, conseguimos entrar na narración de Cristiano Ronaldo. Cristiano, que opina vostede de que non sabe cantos cartas ten? Dixe mentira, xe cosé, pero esa é unha tontería. ¿Podería decirnos cuántos cartos están? 1.000.000 de euros, más o menos. Entón, como conseguiu comprar esta casa? Que a simple vista parece que costa máis de 1.000.000. No, regalou a Florentino. E por que lle regalou? Por ser o mellor xogador do mundo. E por que mes ten entón Messi máis valor de ouro? Porque é todo comprado, unha conspiración contra mí. Pois ben, moitas grazas. E volvemos a conexión ao plató. Socorro. Bom mediodía, estamos xa coa nosa sección deportiva, baile de pelotas. Vamos vos informar un pouco do que aconteceu a última hora. A primeira noticia de hoxe, o Real Madrid gañou a 10ª Copa de Europa. 12 anos despois de ganar a novena, o conxunto blanco alzouse co trofeo da máxima competición e todos están con unha alegría tremenda. Ben, a segunda noticia é o inesperado fichaje de Manuel Pablo polo Fútbol Club Barcelona. O ex-xogador do Real Club Deportivo da Coruña chegou a un acordo nas últimas horas co presidente José María Bartomeu e firmará por 5 anos co Club Laboral. Vamos dar paso a entrevista que lle fixo o noso reporteiro Constantino Villote. Hola, Manuel, pois sí, hoxe foi a presentación oficial do xogador. Manuel, cales son as túas impresións? Pois a verdade é que me recibiron todos moi ben, teñen as túas ilusións postas en min. Estou moi ilusionado con este novo proxecto que iniciamos. Crees que vai ser o ganador do Balón de Ouro? Pois non é para presumir, pero é bastante probable porque son un dos mellores dianteiros do mundo. Estou feito un chaval e teño xa che digo toda a ilusión do mundo. Nada é imposible con este Barça. Moitas grazas, te volvemos á conexión ao plató. Vamos coa seguinte noticia. Zidane, Karim Benzema chegaron hoxe á cidade deportiva do Real Madrid para acadar acordo co presidente Florentino Pérez. Zidane dice que se vai reunir co presidente para falar do seu posible cargo como entrenador do club do conxunto blanco. Benzema asisteu á cidade deportiva co objetivo de renovar unha temporada máis co clube e unha ampliación do salto. Siguiente noticia, Fórmula 1, o Gran Premio de Mónaco, Rosberg alzase coa victoria e Alonso, no seu cubo de basura con rodos, non acada máis coa cuarta posición e un pouco cagado, verdade. Intentou pillar a Ricciardo, pero non foi que. Vamos coa última noticia, unha noticia así que nos acaba de chegar agora, xa que finalizou o partido que tiña rápido Gozas para lograr ascender a primeira división.
o conxunto galego acaba de lograr un ascenso épico, xa que é a primeira vez que chega a primeira división. Pois sí, Manolo, estamos aquí co capitán do Rápido Bouzas, Rubén. Rubén, como vos sentides tras o ascenso? Pois moi ben, excepto pola resaca de ayer. Día, estamos todos moi contentos e os xogadores daremos unha pinta. Cales son os vosos plans a partir de agora? Pois, ora concentrámonos e pensamos na seguinte temporada, o objetivo é a permanencia, pero, como xa dixen, estamos todos moi contentos. Estas foron as palabras de Rubén e nos vemos a conexión. Usa preservativos Control. Control apoia a selección española. En cada paquete de tres atoparás un cromo da selección española. Pasa ben. Ahora tengo con Jaime José Bernal. Ben, hoxe tenemos un día anguichuvioso apracible en toda Galicia. Na costa, sobre todo para o sur, pola provincia de Pontevedra, teremos abondosas precipitacións. En canto a mar, as ondas só serán dun metro, co cal poderase mariscar ou facer calquera actividade marina. No interior, as temperaturas serán algo máis altas que na costa. Aquí temos o exemplo de Ciudad das Burgas con 22 grados, e as precipitacións serán menos abondosas. O vento rondará os 30 km por hora, algo que é moi baixo. E no norte teremos unha xornada máis solleira e poderemos disfrutar das praias. Isto foi todo, boas noites, ata mañá.